Co futuro da Semana Santa de Paradela colgando dun fío, o Concello de Meis move ficha para tentar salvar in extremis as representacións ao vivo protagonizadas pola veciñanza. A alcaldesa emitiu un bando convocando unha reunión para este sábado. Eu que lle quero trasladar aos veciños é que durante estes 100 anos de historia que ten a Semana Santa ou máis, hubo momentos moi malos, hubo moitas discrepancias entre uns e outros e ao final a Semana Santa sempre saiu adiante. Esta xuntanza chega a 2 meses da Semana Santa e despois de que a directiva da confraría organizadora presentase a súa dimisión en bloque, evidenciando o seu rexeitamento a sustituílo o actor que encarnaba o papel de Xesús. Foron discrepancias entre xente que participa, evidentemente moitas cousas o Concello non as sabe, pero o que sí sabe é que coñecendo, e como nos coñecemos, eu son veciña de todos eles, que sabe, eu sei que, fielmente, ademais eu sei que todos eles queren que salga a Semana Santa adiante. Entón eu estou convencida de que van a deixar a un lado eso, e estou convencida que quen se foi vai a volver, ou vai a apoiar cada un desde onde poida estar, apoiando o que poida aportar, e iso é a esencia da Semana Santa, e estou convencida que incluso os que dimitiron van a seguir apoiando, os que se enfadaron van a seguir estando apoiando. Mais alá da preocupación pola propia celebración, no Concello pensan tamén nas consecuencias que podería supoñer esta cancelación, xa que se o evento non se realiza, podería perder o seu recoñecemento de interese turístico de Galicia. Se non se fai sin ninguna causa xustificada, pois se corre o risco de desaparecer, non? E que xa sabemos que algo cando desaparece logo é moi difícil de retomar. A alcaldesa di estar confiada en que da xuntanza do sábado sairán boas novas, asegura que moita xente xa amosou o seu apoio para non perder esta tradición. Confía en que haxa veciños e veciñas que dean un paso á fronte. Fago un chamamento a que todo o mundo que acuda a esa xuntanza, porque eu creo que despois de todos estes días así, ao mellor que estamos un pouco máis defraudados, etcétera, ese día vai a salir alguén que tire do carro e vamos a sair todos unidos, que en 2 meses estamos aí xa. A reunión, que conta co apoio do cura, vaise celebrar o sábado ás 7 da tarde na Casa da Fábrica, no Igrexario de Paradela.